Creo que cabe lembraros ao traballador obreiro de Tubacer que faleceu, desgraciadamente, que perdeu a vida no seu posto de traballo a pasada semana, que aínda a día de hoxe teñamos que sufrir esta cantidade de accidentes laborais con causa de morte no noso país é unha auténtica desgracia e ten moito que ver coa ausencia de políticas reais en materia de prevención de riscos laborais. Así que vaya por diante o respeto á familia deste traballador e, dende logo, a loita por las condicións dignas no posto de traballo. Traemos hoxe esta moción logo de ter interpelado o conselleiro no pasado pleno nunha interpelación na que xa lle trasladamos que nos tiñamos sentado cos colectivos de afectados e afectadas de diversas enfermidades profesionais. Hoxe tamén temos que saudar os afectados pola exposición ao amianto e a sílice cristalina que están seguindo este pleno, e xa dixemos na anterior pleno, nesa interpelación, que este punto, que este asunto era de extremada relevancia para o noso grupo parlamentar. Entendemos que a situación de inseguridade no emprego, a situación de exposicións a tóxicos e axentes causantes de enfermidades profesionais ten que ter unha resposta decidida por parte da Xunta de Galicia, que a día de hoxe non se está a producir. Estamos, polo tanto, nun contexto de desprotección da clase traballadora no seu posto de traballo, como así o indican os datos, e xa o indicamos, xa o recordamos no anterior pleno. A redución de postos de traballo industrial, desgraciadamente, non se acompaña cunha redución de accidentes laborais, nin cun incremento de investimento en prevención dos accidentes de carácter laboral, nin tampouco cun investimento na creación de emprego estable. Perdéronse en Galicia 41.000 postos de traballo industriais e só contamos cun 0,9% do orzamento da Xunta para crear emprego que, como xa se ten indicado nesta Cámara, nin sequera se está a executar o 100%. Se incrementou no ano 2017 un 9,17% a sinistralidade laboral e un 8,6% as enfermidades profesionais no noso país. Son datos de extremada preocupación, alo menos para o noso grupo parlamentar, e, sin embargo, o investimento en seguridade e saúde laboral acumula, dende 2009, un recorte dun 56%. Iso é unha auténtica barbaridade que non se pode soportar no noso país. Sobre esta realidade se acumulan, ademais, os prexuízos da exposición a axentes causantes de enfermidades profesionais que causan problemas graves na saúde de traballadores e traballadoras e que en ocasións tamén son causantes de problemas de saúde pública. Por eso interpelamos ao Goberno no anterior pleno e, sin embargo, lonxe de manifestar algún tipo de preocupación nesa intervención por parte do conselleiro de Industria, se trasladou prácticamente que todo se estaba facendo ben e que había unha correcta atención á saúde laboral. Frivolizouse, ademais, aquí coa exposición ao amianto. Dixo o señor conselleiro de Industria que, como xa non hai exposición, que apenas é risco, que está prohibido dende o ano 2002, obviando, como xa se lle dixo, que todas e todos sabemos que as causas que motivan a enfermidade veñen logo dunha exposición que aconteceu 10, 20 ou 30 anos atrás e que, ademais, hai, evidentemente, múltiples lugares onde sigue o amianto colocado en infraestructuras sin ningún tipo de plan de retirada. Nós os pedimos, ademais, neste sentido, que se elabore, pois, evidentemente, un mapa para planificar, para coñecer onde están os puntos, os edificios que teñen ese amianto e para poder planificar de maneira progresiva a súa retirada. Se frivolizou con esa circunstancia e se frivolizou dicindo que non había problema, que se estaba atendendo correctamente e que a unidade, ademais, de atención en Ferrol funcionaba de maneira correcta. Nós lle trasladamos na intervención que había problemas porque se estaban incrementando as listas de espera para as intervencións, que a espera actual para a revisión está en 2 anos e 4 meses, cando que se recomenda é, para os casos máis leves, unha revisión anual, que se estaban derivando doentes, persoas atendidas nesa unidade específica, atención primaria, para facer o seguimento en atención primaria e non na unidade específica, cousa que non tiña acontecido nunca antes dende que se abriu a unidade, e que non se estaban a facer as probas necesarias para avaliar na revisión o mesmo día da proba. É dicir, hai un incremento da lista de espera, hai un retraso na realización de probas, hai derivación de doentes a atención primaria cando son doentes que estaban atendidos
atendidos en atención especializada. Por iso nos hoxe pedimos unha vez máis que se amplíe a capacidade de recursos humanos desa unidade de atención asbestose do Sergas situada en Ferrol e, dende logo, que se mellore esta situación. E solicitamos tamén que para este e o resto de riscos non só que se faga o mapa relativo a onde está o amianto no noso país, que se elabore un mapa real e actualizado das diferentes enfermidades profesionais e riscos laborais no territorio galego. Estamos falando de axentes, algúns que todavía existen, é dicir, que hai que retiralos, e outros no que hai exposición directa. E ante esta circunstancia, pois na intervención do conselleiro se frivolizou con este tema. E, sin embargo, despois, isto foi o debate, o día 8 de maio, curiosamente, o día 11, a Xunta de Galicia anunciaba Sanidade crea o Rexistro Galego de Exposición Laboral ao Amianto. É dicir, 3 días antes nos dicíanos que non era necesario, que xa non había exposición, frivolizando cos casos de enfermidade, e, sin embargo, 3 días despois anunciaba un rexistro específico para os casos de amiante. Todo unha veloz corrección na posicionamento da Consellería de Industria, neste caso. Que sucede co resto de asuntos? Mentres nos pedíamos ese mapa actualizado e o que pedimos hoxe na moción, falábamos tamén da exposición ao impacto desa sílice cristalina, e o conselleiro de Industria tamén minimizaba as consecuencias dese impacto, dicindo que xa se estaban tomando medidas e que se estaba investindo en modernizar as canteiras de áridos, de lousa e de granitos. E a realidade é que nós, nese sentido, creemos que non se está a facer de maneira correcta. Tiñamos estes días noticias da exposición dos veciños e veciñas polo transporte dos propios áridos. E trasladábamos tamén que existía un sesgo de xénero no caso das pizarreiras e no caso de outras mulleres que traballaban con pedra e que traballaban con outros materiais. Pero indicábamos tamén outra serie de problemáticas relacionadas con este aspecto que imos tratar de maneira específica noutra iniciativa, e é precisamente a desprotección que teñen os traballadores que son diagnosticados de enfermidades relacionadas coa exposición a silicose, que son diagnosticados nun grado 1 e que non poden acceder a ningún tipo de axuda nese sentido. A Xunta de Galicia ten que tomar algún tipo de medida para solucionar esta situación, porque estas persoas teñen dificultade para topar un emprego e tampouco poden acceder a ningún tipo de axuda. É unha enfermidade, ademais, que ataca de maneira moi dura a saúde, que incapacita gravemente e a persoas cada vez máis novas. E nós lle trasladábamos que temos un informe do propio ISGA de 2016 que indica que se está a producir un repunte desta enfermidade profesional relacionada tamén coa exposición relativa ao uso e á colocación de pedras artificiais cun grado elevado de sílice de maneira artificial, como poden ser os mesados de cociña. O trasladábamos outro día. E temos un sector moi amplio e non se está a tomar ningún tipo de medida, a pesar de haber un informe específico do ISGA. Nos pedimoslle nesta iniciativa que se amplíe a atención das unidades específicas, que se cree outra unidade no sur de Galicia, non só para o asbesto, sino que sirva tamén para atender aos afectados e afectadas da sílice cristalina dunha maneira específica, e que estas persoas podan ser atendidas dunha maneira máis especializada. É certo que agora para os trasplantes de pulmón acuden a Coruña e funciona relativamente ben o servizo de trasplante de pulmón, pero non hai unha atención específica no sur da provincia. Nos queremos que tanto na zona norte como na zona sur os afectados por traballar con amianto e os afectados por traballar con sílice cristalina poidan ser atendidos nunha unidade específica. E evidentemente, neste sentido, que se dote o ISGA de medios, porque o que non pode acontecer é o que está a pasar, que nos últimos anos o recorte acumulado de orzamentos para o ISGA sexa dun 40%. Non se pode traballar nestas condicións. Temos informes específicos do ISGA, temos un traballo dos profesionais que eu creo que é moi positivo e hai que reseñalo aquí, e, sin embargo, a Xunta de Galicia non inviste na prevención e na promoción desa saúde no ámbito laboral e na prevención dos riscos laborais. E, casualidade, traemos este asunto o día 8 de maio e 7 meses sin convocar a mesa específica sobre a silicose no ISGA, e hoxe convocan a mesa sobre silicose no ISGA. Hoxe están reunidos para tratar dese tema. Eu alégrome que, gracias a que se traian aquí as iniciativas, se tomen algún tipo de medidas ou polo menos se empecen a interesar polo tema.
Vou rematar xa. Pedimos tamén que se realice un protocolo específico para o control, a medición e a prevención do radón nos postos de traballo. Temos un informe específico da Universidade de Santiago de Compostela. A Xunta de Galicia fai totalmente caso omiso e xa se teñen presentado denuncias en Inspección de Traballo por non facer as medicións de gas radón nos edificios públicos da Xunta de Galicia. Non se tomou ningún tipo de medida. O Estado español incumple a Directiva Europea Euratom, que sigue sin transpoñer. E outra casualidade máis, traemos este asunto a debate e xustamente 10 días despois a Xunta anuncia que impulsa medidas para a protección frente ao radón. Nós queremos que a Xunta se tome dunha vez por todas este asunto da seguridade no traballo, da saúde laboral e, dende logo, tamén da saúde pública en serio e que se adopten, alo menos, estas medidas que hoxe estamos a propor. Nada máis por agora. Moitas grazas, señora Solla.